Benvidos a Todo Mal, o programa que come o churrusco do pan antes de pagalo no supermercado. Cabeceira. Todo mal, vai a vida polo carallo arriba. Vou a escoitar a dous subnormais falar de paridas. Todo mal, non para de chover en Galicia. Todo mal, quero me matar. Todo mal. Que tal? Tremendo dilleiro. Vas quedar cas gafas, así é todo. Xa dicía eu que era moita noite. Vas quedar con elas, faste un pouco interesante, si queres. Mr. Regide. Vamos a explicar, non é que seas gilipollas, que tamén é que tes as gafas graduadas e necesitalas para ver. Sí, pero bueno, podo quitalas. Bueno, quedou ben para o opening. Sí, quedou ben. E máis que a música esa de tal, parecía Marc Anthony. Sí, ou un chaval de 40 anos que non quere deixar de ser novo e se agarra al rock. Pero gustan os ritmos latinos, conoces? Por unhas gafas. Sí. Unha camiseta negra, unhas gafas de sol. Non me pareceu que se perdera. Marc Anthony, se non se droga, por que ten toda a pinta de que sí? Quen che dixo que non? Ten unha delgadez que é como, es droga. Pero quen che dixo que non? O sea, é que si, fijo. Sería a única persona que non se droga que máis pinta de drogarse tería no mundo. É que está tan delgado que aquí dieta sigues cocaína. Non sei por que estás falando de Marc Anthony ahora. Acordou-me, Marc Anthony. Ah, moi ben. E a camiseta de Miley Cyrus? Que Marc Anthony, sabes que se chama? Marco Antonio. Que como é, sabes, como son os latinos que dis ti, chamo Marco Antonio e vou triunfar, igualmente. A ti, poñenche Marco Antonio e non sacas nin eso. Non, carallo. Por que tes unha camiseta de Miley Cyrus? Porque me gusta Miley Cyrus, é la mejor. Vale, moi ben. Vale. E ti tes unha camiseta de Rejo dos Chili Peppers que dicías Barai. Porque é fosforita e me gusta el fosforito. Daste conta que esta... Así podo usalo para ir andar. Sabes que esta camiseta xa usaches nun programa? Xa o sei, pero cando facíamos a distancia, que tempos aquellos tan bonitos que estábamos a distancia, podía che colgar e cortarse mi internet e volverche a ver. Era precioso, verdad? A verdade que é curioso que a camiseta para ter un ano está bastante gastada. Xa, sí, compres ahora así gastado. Ai, sí. Mira, vouche contar que me fixen fan de Sálvame outra vez. Volveu Sálvame. A ver, primeiro de todo, hola, que tal? No, ahora que tal xa está. Vou falar das miñas mierdas. Fijo bien, gracias. Eu hoxe non preparei nada porque non tuve tempo. Non me interesa entonces vas contarte todo e eu apostillo. Xa non sei ni para que teño ordenador. Xa non sei ni para que ves. De verdade, hoxe podía quedar na casa. Podías quedar na casa perfectamente. Si é un día destes de bonito, sabes, de cá. Cando ibas á escola cos deberes sin facer, e era como, a ver como safo. Eu, se me preguntan a capital de España, teño-a. Ahora, como salten para outro lado. Dijo Marc Anthony, non? Por eso vas con Marc Anthony. Marc Anthony. E eu escoitando no calle e Marc Anthony. O que o primeiro que a ver se safo. Pois que me volvín a facer fan de Sálvame, que para quen non sepa a historia de Sálvame, hai casi un ano que o quitaron de Telecinco, chimpáronos. Los botaron a la calle, los botaron al paro. Nos mandaron a la mierda. Pobriños. Entonces levan un ano sin chollo e agora empezaron a facer o programa prácticamente igual en stream, en YouTube. Ostras! E é un programón e é exactamente lo mismo. Que non di nada bo do que era antes, pero... Porque a gente estaba chupando moitos cartos e un stream é igual que un programa de... Un que? Stream. Un string? Un string. String era o que tocaban polis, non? Pois a gente está levando os cartos aí, Ya fixen un chiste suficientemente bo como para que non diga nada máis. Sí. A ver, entonces quero me parar porque vos sabes que sou un pouco lento. Estas Un pouco nada, verdade? Sálvame, un programa que costaba millóns de euros. Sí. Xuntáronse ahora na corte Na corte de Belén de Belén Esteban, puxeron 3 focos de AliExpress de 10 euros e é a mesma porquería, está igual de ben. Correcto. E veo a mesma xente. Non sei se máis, me cago en tal. Sí, correcto, eso, sí. Hostia, me estás descubrindo un pastel aí que hai unhas persoas que ganan cartas por non facer absolutamente nada. Correcto. Que pasa con isto? Que estuveron facendo en YouTube, levan unha semana facendo en YouTube
E agora chegou unha cadena de televisión e ofreceulles un contrato millonario para que vayan facelo á televisión outra vez. Ai, ojalá nos pase a nós. É que nos vai pasar a nós, por eso te estou contando. Que, imaginaste que ven, eu que sei, Canal Rías Baixas. Aquí Buah, tendes 30 euros. Ai, wow, de cabeza. Hostia! E eu, a mellor tamén consigo algo para ti. Eu se me poño un coche gratis. Como che van? Un taxi para ir hasta ali, hasta as Rías Baixas. Pensei que era que che puxeran un coche a ti gratis. No, porque non, que andar Rías aquí. Baixas son moi abaixo, como a propia palabra Sí, indica. e son moitas. E A son- mí un día hai que gravar nun sitio, outro día noutro. É un platón móvil, itinerante. Non quero dicir nada porque a última vez que dixen que non sei en que sitio estaba no Barbanse e casi me come. É verdade, porque borraxe. Dixen que Cambados estaba no... Así saleume sin querer, xa sei que está no Salnés. Dixen Barbanza de equivocación, me cago en Dios. Mi má, Bueno, tampouco flipes. Vai. Foron xa a casa. No, pero privaditos. Ai, Belén Esteban, non digas que Cambados é o Barbanza que te matan. Pois sabes que os contratou? O canal ten. Que ten? Ten. Que ten? O canal ten. Que ten o canal? Ten. Que ten? Ten. Que ten o canal? Chámase ten. Ten. Chámase ten. Ten. De ter. Tin. Será tin, lo. Tin é... No, Pero de explícame teenagers. De de teenager. Eu creo que é ten de que está no 10. Ah! 10 en inglés. Eu creo que hai que estar no número 10. O que pasa é que en Galicia temos o mando descontrolado, porque o normal, se eres gallego de pura cepa, gallego, non ti, eu, por exemplo, gallego, pois o gallego o que ten é a galega no número 3. E iso que fai é... Ou 7. No 7. Sempre. Quen ten o... Por Ou favor, a gallega tense no A 3. gallega tiñase no 4. A TVG tense no 3 de toda a vida de nuestro señor. Tiñase no 4. O 4 está en Antena 3. La propia palabra lo dice. Despois no 5 xa va entre En 5. Galicia de toda a puta vida houve unha dicotomía Eso é. ou unha disputa, porque Non é non sei moi ben o que significa dicotomía, que a gallega no 3 ou a gallega no 4. Entonces estaba, os gallegos procedemos dos suevos e dos celtas. A dos huevos tamén. E entonces a xente que procede dos suevos, que é un pobo germánico, tiñamos a gallega no 4, porque se procedes dun pobo germánico é imposible que poñas Antena 3 no 4, porque reventa a cabeza, non Vamos a eres ver. capaz. Entonces era la 1, la 2, la 3, la gallega, la 5. Eso é mentira. Xa funcionaba así. E se eres así? Depois, se eres medio latino, xa eres máis dos romanos, dos latineos, de medio así morochita colombiana, pois entonces aí tiñas a gallega no 3 porque che dá todo igual e eres desta xente que a mir vas un día a traballar sin os pantalóns, porque olha, verdad. Eso é mentira. A xente que vai diante do palco da orquesta ten a gallega no 3. Aí tú eu. Ai, merda, entón eu teña que tirar no 3. A galega tense no 3, a TVG tense na 3 de toda a vida de Dios. Despois, na 4 está Antena 3, na 5 Telecinco, na 6 la Sexta e 4 na 7. E o... E despois é un mundo que non se explorou nunca, que non se sabe o que hai. Ah, explorouse, que tamén hai vendo aí uns programas de reforma, así, non sei que. Pois debe ser a única valiente que se aventurou. E hai unha que hai un canal gallego, Ai, eu non me enterei. de motosierras, Que va? a Nova. Hai unha canal que se chama Nova. E outra debe ser do señor das motosierras, do da Nova. Bueno. E aí hai novelas guapas tamén. Total. Para que che quero dicir eu isto? Ah, podes ir unha cosa da televisión, xa que falamos de Sí. televisión e números e tal. Nas vosas casas tamén vosa nai fíxose ca televisión e ora o resto temos que ver outras cousas e andar buscando ordenadores e móviles porque as televisións ora son de las madres. Os pais perderon o dominio da televisión. Non, só pasa na miña casa. É que meu pai vai de televisión e teño un moche de televisión, Ah, cada un xa, temos claro. a nosa televisión prácticamente. Os pobres temos que joder. Pobres non, joder, tamén é o único que teño, tamén se non teño televisión... E lavadoras. Mira, non vou entrar nese tema. Que che quero dicir con todo isto? Que pasa? Ai, sálvame, que volveu, sálvame. Sálvame. Ten 40.000 personas que os ven en directo en YouTube. E comprounos ten. E comprounos un canal de televisión da TDT. Nós temos 50.000 seguidores casi en Instagram. Ao mellor podemos estar no mesmo canal que Kiko Matamoros. Ostra, Sería unha pasada. imaginaste. Telo de compañeiro, velo na cafetería ali. E dicirlle, Kiko, tes algo para min? Sí, toma. E dacho por debaixo da mesa. Azúcar. Ahora,
despois andaríamos polos pasillos e habería como entre 5 que hai fotos. Estaría a miña foto E da comunión. habería a foto de Kiko Matamoros, a foto de Belén Esteban, a foto de Natalia Doté porque pensan que eres ti, a foto de Coco Matamoros. No, eu, si facemos un pasillo, quero con fotos, si estamos algún día nese pasillo de los famosos, a miña foto quero que sea da comunión que está aí. Ai, eso es. E que todos digan que vai aquí unha foto da boda de Chiqui de Gran Hermano. Bueno, que te quería dicir con todo Ai, isto? non vou preparar nunca máis nada, é moito máis gracioso así, sin Sí, saber de verdad. que vai e todo. Sobre todo para min que nunca me custa moitísimo retomar. Ai. Vale, pois quero che contar unha cousa. A Belén Esteban antes chamábanlle la princesa del pueblo. É verdad? Acordaste deso? Podo contar de Belén Esteban, xa contei moitas veces, que miña nai foi a Madrid a un bar só para ver se se atopaba con ela. Había un bar en Paracuellos ou por aí, ao que iba Belén Esteban a tomar café e dixi, vamos ir tomarnos café tamén e xa atopamos. Quer dir, tampouco foi pesada, pero dixi, ojalá estuvera. Pero iba pedir unha foto, ou era só para vela? Non sei, eu creo que non se atreverían a falar. Non, seguramente. Ojalá estuvera, dixo. Esas foron as súas palabras. Ojalá estuvera. Como dicindo, xa sei que é imposible, que o meu sueño non se pode cumplir, pero ojalá ver a Que Belén este ano bar é imposible, completamente. E aparte que vai, que decir, non é ir ver a cantar a Pantoja, ou tal, non é vir a Belén Esteban, estar, vivir, sí, respirando. O mismo aire. Pois a Belén Esteban, que antes era la princesa del pueblo, ahora chámanlle la patrona. Ostra, ascendeu, Cuidado, casouse. Sona Ao que lle chama calquer gallego a muller. Sona a sirviendo, coño. Entón eu... Vera, que se me expliques. O que? Sirviendo coño. Sirviendo coño Parece unha camarera malísima. Aí ven a sirviendo coño, non dá unha, sirvo que xa la do coño. Sirviendo coño é o que din ora a xente guai, os chavales, para dicir, en vez de dicir, con dous collóns, dice ora, aí está, sirviendo coño. Empoderamiento. Como todas esas expresións son, eres a polla, Claro, é un pouco... tes un par de collóns. Para darlle un giro a eso. Vale, como en plan, as mulleres tamén tal. E, Sirviendo coño. Bueno, sirviendo coño. Dixe ora así. Ostra, ojalá me sirviran un pouco de coño. Unha tacita, tampouco unha bandexa de coño. A min como que me un pouco. Perdón que te escupín un pouco. Pois é o que quero dicir con isto, con la patrona. Ah, patrona, é verdade. La patrona, Belén É que Esteban. falaches de servir coños e agora... E agora está un pouco tal. A Belén Esteban chámanlle la patrona. Pois eu tamén quero buscar un nombre para min. Que sea así... de servir coño, sabes? En plan, que sone... ¡buah! Con forza. Así, fuerte, sabes? Duro. Entonces, non sei, podesme axudar? que che dije un nombre para ti, de campeona de... Claro, porque se é un nombre de campeona está feo que poña un mismo. Vale. Tesmo que poñer ti. Pero, quero dicir, por exemplo, la morochita, ese non, porque non é de... Pumba. Non. Non. Morochita non. Vale. A monxa tampouco. Ten que ter un pouco de verdad. Vale, entón eu creo que o mellor, o que se che poñería é o ese que define así todo, a faraona. Como Lola Flores. La faraona. La faraona. É verdad que eu tamén teño os meus esclavos. A matriarca. Non, eso non. Faraona. Faraona, justache. Sí, porque ademais tamén teño raya nos ollos como os faraóns. É verdad. E tamén escribo mal e parece un jeroglífico. É verdad, non hai que che entenda. É verdad. E... La faraona. A faraona. Me gusta. A Cleopatra. Non. A faraona. Faraona. Non quero ser unha persona, quero ser todas as jefas. En unha. A capitana. A comandante. Pues sí, es que estaba facendo un programa con Bad Bunny. Yo. Aunque vamos a bailar. Tiri. Vale, pues gústame. A sargenta. Se máis de... Non, a mi sargenta son a miña... Sí, me gusta sargenta. A mandamás. Sabes que pasa? Que isto como a todo, depende de como o digas, pode ser tal ou pode ser aí vai a mandamás. Depende de como o digas, ten que ser con actitud. Aí vai a sargenta, aí vai a comandante, aí vai a patrona. Hostia, o de Belén Esteban a patrona sempre se din negativo. Sí, é verdad. Pois gústame, non sei con cal quedarme. Bueno, a ver se que nos digan os chicoritos que lle gusta máis. Eu por ti tamén pensei algún.
máis nombres para min. Sí, para Pero xa poñerche teño así. moitos nombres, Sí, a verdade é que sí, tens moitos, Pero... E ninguén sabe por cal tirar. Hai unhas dudas que Ni me siquiera veñen moi bien cando ven cartas de Hacienda. Non, mira, eu son Telejaita, non... Eu para ti pensei, así, porque ti dixéchesme nombres moi empoderados para min, agradezo. Eu tamén pensei algún así que che veñen así moito ao pelo, porque, joder, guais, sabes? Para que eu sirva rodilla. Sí. É que eu coño non teño. Claro, Eu entonces- sirvo do que teño. Rodillas teño dúas. Entonces, así, un nombre así fuerte pode ser o choqueiro. Pégache moito. Ou o tiroliro. A mí gustame bastante. Tamén che quedaría moi ben, así un nombre con forza, o jabalí. Que? Non che gustan? Bueno, a ver, teño o Monte de Esterco. Monte de Esterco, Jallejo, é fuerte. Non? Vale. O Carracho? Moi entretenido, sí. Bueno, pues logo este último non sei se che gustará moito, que é o Gilipollas. Moi ben. Entón que elige o Óscar vos gusta casi máis, porque todo. él é un desagradecido, non lle gusta Casi ningún. todos xa nos chamaron algunha vez. todo último. Chegamos a acuerdo de vamos a buscar un nombre, ja, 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 ja. E eu, tendo gracia. Entón son faltón e dixeches, insultar a esta persona. É que é un momento É que ni gratuito. siquiera puideches dicir un. O sea, ter un. Como que? Ter un. É lo que problema ten o jabalí. A min gusta un ser fuerte, Bueno, pues a partir de que aí. foza. A ti gusta o jabalí. No, gusta para ti. Ai, ai. Veña, vamos a falar de outra cousa. O próximo día, anota aí. Ti tes conexión a internet. Teño conexión a internet, a ver. Anota aí, para o próximo día imos a facer todas estas expresións da chavalada que eu desconozco e pasámolas ao gallego. E en vez de servindo coño, poñémolle servindo na cantina ou, Vale, ou veña. repartindo parrochiña. E facémolas así en gallego. Vale, bueno, E- xa anotar. e Eso dá hai moito, unha Xavi. que é slay. Non sei que carallo é. Eu pensaba que un slay era o que che daban das discotecas. Aí tes un para tomar unha copa. Vale, pois nada, pois anotamos A todo veces isto. falo, non me faz caso. No, porque non me Tens que interesa. escoitar. Podemos seguir falando de outras cousas? No, que de Belén Esteban quedoume a... Belén Esteban, o sea, Sálvame, faise en YouTube. Fais en YouTube e teñen un plató. Dios, que casi é como a nos. Cañedera. Cañeda. Non teñen oro... Teñen cámaras. Un cintavo, vale, pasta. O cintai, non. Teñen cámaras robotizadas. Para non pagarlle as cámaras, manda coño, manda Robotizada tamén está a miña que enchufo a electricidade para cargala. É robotizada. Que é un teléfono Non moi. se move tampouco, pero está Coño, robotizada. robotizada. Ten engranajes. Engranajes Máis técnicas. robotizado que eres ti. Pero están todos. Están todos os importantes. Están todos os Pokémon. Están os Pokémon os principales. Espera, Pokémon eran a casa real. Estes que poden ser. En vez de Pokémon. Mas en Pokémon porque non teño cara de pensar outra cosa. Estes están todos os principales. Está Mewtwo, que é Belén Esteban. Está Belén Que é Esteban. o programa. Está Blastoise. Que como tomar. Que mataba... Bueno. Sí. Está María Patiño. Oh! María Patiño é Charmander. Está ás veces Chelo García Cortés. Bulbasaur, ao mellor. Que non é tan... Está Víctor Sandoval. Ostra! Pokémon araña. Pico non, araña casi morre. Non sei que máis está, en principio son esos importantes. Vai Lidia Lozano tamén a veces. Ai, Lidia Lozano me gusta a mí, un Esa é a chumillero. número 1. Pois eso. E vimos a seguir actualizando. Sí, eu si queres sigo actualizando É o que de que pasa en falan, Sálvame. porque antes Bueno, falaban de famosos. flor de famosos. Es la misma porquería. Sí, Perfecta con menos cartos. sí. O sea, es lo mismo, pero peor. Hmm. Vale. O sea, que antes Sálvame era a orquesta e ahora fixeron ese grupo. Sí. Podémoslo decir. Grupo para bodas e como Vale, o sea- antes iban a festas, Como cando Lucas Pérez dixo, eu deixo o Cádiz en primeira e vou para o Deportivo. igualito. Pero contento e con sentimiento. E ganando menos cartos. Pero contento. É mellor ser feliz e ganar menos cartos. Exactamente. Ti vouches unha cousa, a veces marchas, eres feliz e empezas a ganar máis cartos. Pasou, cho mío. A mí... Moi bien. Pois mira, vouche a seguir actualizando a nosa sección A que anda Beckham. Como anda Beckham? Como se chamaba? Xa non me acordo. A sección A de que anda Beckham, A a que anda Beckham, a que anda Beckham. A nosa sección A que anda Beckham. Chamaronme, Beckham. Hostia, se me chama Beckham. Non coño. modes. Se me chama Beckham, deixo todo. Empeza a facer o albaz con el
Home, se che chama Beckham, espero que lle pases o meu número de teléfono. No, Por favor. aparece ali sirviendo coño. E hai para repetir, Beckham. Que me chamaron por teléfono dicíndome: "Conde consejeu Carla, esa camiseta la quiero yo para mí." A de Beckham? Causaches furor. Causei, é que son unha influencer. Sí. Influencer del... A ver, poquito, porque Poquito, ibas a porque foi vender unha persona. Unha, pero bueno, ti imagínate, vale, ao mellor a Amancio Ortega non lle vale, pero ao mellor Modas Paqui, Que vendo... vai a vender, que sepas que se contratas a Carla Núñez de influencer vas a vender unha prenda. Unha camiseta vendera. Se non estabas vendendo ningunha, bien, se estabas vendendo 3 ou 4, Mal, claro. bueno, non che sobra vender unha. Pois que ben, Pois dille a esa persona que non lle vou regalar. A ver se chamo paquilladera. No, quería comprala. Bueno, Con dinero. moi ben. A que anda Beckham? Xa sabemos que Beckham é o gallego máis gallego que hai no mundo. Ten galiñas, unha pedazo de chalé que flipas. Fai mel. Bueno, dedícase a su huerto, a su casa. Bueno, é unha fantasía de gallego que é Beckham. Cal é a última novedade de Beckham? Que o fin de semana dedícase a facer parrilladas e ten un grifo de estrella. Hostia. E vou deixar imágenes para corroborar este dato, porque ali estuvo ca súa parrilla a facer unha barbacoa e despois grifo de Estrella Galicia. Bueno, Estrella. Estamos vendo as imágenes. Estamos vendo as imágenes. Grifo de Estrella, que che parece? Que nin eso é unha parrilla, nin eso é o grifo de estrella. Pero Bueno, é Estrella... Está o intentando. É Estrella de Hacendado. É Vamos unha parrilla dos pijos. A ver, Pero Beckham é a ser gallego, o que é a ser Galicia, Ponferrada. Está o intentando durísimo, pero ainda non lle sale de todo. Pero está o intentando moi fuerte, xa o intentou máis que algún presidente da Xunta, joder. Eso sí. Até as Ostras. galiñas é mel, e eso é moi gallego. Ostra, e fai a súa Pero- parrillada, bueno, é unha parrilla que vale máis que a túa casa, sí. Pero, joder, e ten o seu grifo de Está servicito. faltada inmobiliaria. Entonces, eu quero propoñer unha cousa. Como Beckham é o noso Mesías, é o Mesías de Galicia, non se me caen os anillos por decir isto. No. Non te importa nada a opinión dos demais. Eu o que quero é facerlle a Beckham unha religión. O bequinismo. Parece que é a religión de Becky. A religión de David Beckham, o bequinismo. Se diz o becanismo, Beckhamnismo. que parece que eres vegano, pero aparte que falas mal. Beckham... lle pas pía un nombre así guai. Bueno, o nombre está por determinar. Por exemplo, Cristianismo 2. Pois mira, vouche dicir cousas que, se facemos a religión de Beckham, como serían? Para entrar nesta religión, o que tens que facer é poñerte tatuaxes. Hostia. E os domingos, ir ao fútbol. Espera, non acabei. Despois dasme a tua opinión. Despois, na homilía, cando o cura di tomaste e beber todos del, bébese unha caña de cerveza. E despois, cando el cuerpo de Cristo, é unha tapa de callos. Que che parece? E isto é o que se fai os domingos nesta religión. Pareceme, para empezar, hai que cambiar o de requisitos para entrar. O único requisito para entrar que tens no cristianismo é comer unha galleta. Non é verdad, é que bautizarte, que te boten auga por riba. Ducharse e comer galletas. Non podes competir. E depois o dos callos, supuestamente é o cuerpo de Cristo. A hostia. Entón, se ti das callos, parece que vai cantar callos nos pés de xogar ao fútbol. E é horrible. Entón, está ben a idea. Hai que pulir un pouco os pero detalles. sabes por que che dixo? Porque, o sea, os requisitos para entrar nesta religión son ter tatuajes, ir os domingos ao fútbol, beber cerveza e unha tapa de callos. Eu creo que xa hai moita xente que está nesta religión, ahora mesmo en Galicia. Sí, pero vamos facer unha cousa. Vamos quitar os tatuajes. Por que? Porque os tatuajes non definen a David Beckham. Como que non? Beckham é sufreu para os demais. Por que? Por que non me queres facer un tatuaje para entrar na religión esta? Pero que ti estás fuera completamente. Ah! Non, sabes que pode ser? Ti Pois pode... eu vou montar a religión de Victoria Beckham. E os vais a joder. E vamos a chamar os ganadores. Vaya Porque perra. ela é Victoria. Vaya perra. No, vale, pois a ti deixa... Ai, ahora queres irte a mí? No. E vai a haber Guerra Santa. A ti deixa mucho ser o cura.
Que os curas... Porque siguen sin follar os curas, non? Claro, aquí sempre é lo mismo. Entón, que che parece? Pareceme ben, pero tens que pulilo. Non quero esta Por exemplo, quita os callos, pon chipiróns. E por que teñen que ser chepiro? Chipirón. Vale, a tua religión e a tua movida. Bueno, vale, pues logo, No, mira, vale, está ben, está ben. calamares a la romana. No, que iso é horrible. Chipirón, joder. Con chipiro. O chipirón rebozado, está buenísimo. Vale, pues el cuerpo de Beckham é un chipirón. Ai, agora soname fatal. Sí, vai, revés. Teño que vou a misa que voulle comer o chipirón a Beckham. Me gusta. E, por exemplo, as imágenes de Beckham, claro, sale así, o Cristo sale así. Como sale Beckham, anunciando calzoncillos así para atrás. Non pensaches na imagen de Beckham? Ai, como celebraba... A imagen do Mesías. Ti sabes como celebraba os Pois goles? algo así tamén, creo. Ah, non, pois pues, sí, igual. Sí. Sí, Ah, vale, moi ben. Claro, é que por eso é unha religión, porque son todas iguales, joder, é un cariño. Joder, unha Hai un parada, follón en Oriente Medio, como se entende que son todas iguales. Hai que joder, ao final non todas iguales, pois eu a miña vai igual ao resto. Pero hai unha cousa, na religión hai mandamientos, en plan, ser buena persona, non matarás, non Beckham estas, que ten algo desto. Claro, ter jaliñas. Non matarás a jaliña. Non matarás as jaliñas, tens que ter unha casa Tens como... que deixalas hasta que morran de vellas. Exactamente, Non robarás as galiñas do veciño. exactamente. No desearás las gallinas del prójimo. Honrarás a tus gallinas y a tus gallos. Pois iso, claro. Ah, mira ti. Farás un mel como Dios manda, sin botarlle 80 toneladas de azúcar. Mel pura. Melpura. Melpura é un bon nombre para unha vella. Aí va Melpura. Entonces David Beckham vai tendo estas cousas. Vale, para a semana seguimos actualizando cousas da religión. Exacto, vamos a... Hai que matizala. Eu a mí ao final o que me gusta de inventar unha religión é o que teñen a xente que inventa religións. Ganar cartos. Ah. Quero dicir, a ver... Porque, por exemplo, dixeches... E as peregrinacións van ser a Miami. Oh, moi ben. Que che parece? Bien. E o Mesías de David Beckham vai ser Messi. Lionel Messi. Para non gastar en letras. O Mesías de Messi, porque nos quedaba moi parecido. E a peregrinación a Miami, prohibido andar. É unha religión completamente nueva. Tens que chegar a Miami sin mandar nada. Todo que te leven, ou en coche, ou avión, baixar do avión e que te leven nun carrito hasta o coche, e do coche tus pies non poden pisar suelo. Me gusta. Vale, pois ese sería. Isto foi no que estuve pensando toda a semana. Me parece moi Pareceme bien. que, bueno... E pensas que me parece que ten moitísimo mérito, que non entendo nin puta idea de como funciona unha religión, intentes ti meterte a facer chistes deso. Está moi ben. E a xente que se mete, rollo, no catolicismo... No catolicismo hai monxes e tal, non? E que, bueno, que se casen con Dios. Ai, chamaches... Que embordara. Pero chamaches... Entonces eu tamén vou inventar unhas monxes que tamén se casan con David Beckham, pero Solo sin hai voto de... Solo hai unha chamas Garraruño, non? No, pero sin voto de castidad. Pero eu che dicir que me fixo moita gracia que chamaches as monxas métense. A xente que se mete, eso eran as monxas e os curas. É como é. Ah, moi ben. Anótense. Non sei. Falando de David Beckham, vouche comentar, vouche dicir un comentario que nos puxo unha persona en TikTok nun vídeo, porque a semana pasada falamos de Joselu, Hombre, José Luis do Real Madrid, que dicían pues, que, bueno, que era moi gallejo o tipo, non? Porque é de Silleda. Sí. Entonces, pouxenos un chaval aquí un comentario no TikTok que di: José Luis levando a Beckham á Semana Verde de Silleda para conocer as novedades na cría de polos. Parece unha idea buenísima. Dios, É preciosa. ojalá se dera iso. Ojalá, tío. Aí ganaban puntos todos, E bueno, imos a as noticias da semana agora despois de falar de todo isto. Que che parece? Eu me cago en Dios. Que se botou a ti, Non carai. sei que animal sei aquí neste... Botou a neste ti un mosquito. ecosistema. É o único que se bota a ti tamén. Ya está. Vale. Noticias da semana. Faime unha cabeceira. Era iso. Sí. Non lle temos nombre. Hoxe, en noticias que pasaron, As novedades! pois hoxe... Vale, espera que va. As novedades! Con Carmen Núñez.
Benvidos á sección As novedades de Todo Mal, donde analizamos as noticias do mes, da semana ou de cando nos acorda. Vale, noticia que revolucionou Galicia e incluso Portugal. Ostra! Galicia e Portugal. E non ten que ver cos mercadillos. Noticia. Cruzou un bólido de luz o domingo á madrugada polo ceo de Galicia e Portugal. Deixou unhas imaxes preciosas donde a xente se estaba grabando de casualidade, que xa me dirás, tío, onde vai a xente ás 12 da noite a gravarse, que además nun plano así desde abaixo, nun contrapicado, que xa me dirás, tío, se te gravaste desde arriba ou gravaste de frente, porque se te gravas desde abaixo, a mí non me queda a cara como a desa chavala, salme unha papada que parezo as irmáns Campos, as dúas. Entonces, a min eses vídeos chulis non me quedan. Xa non me pillou pola calle, xa non me pillou facendo un vídeo, pilloume dormindo a min eso. Con todas as cousas boas da vida, pilloume dormindo. A min, o de un bólido de luz, pareceme que vai unha pelastra que largas postas. E sorpréndeme moito que a xente que se iba gravando así para arriba... O sea, agora a xente está chalada con tantos por gravades. E solos, ademais, que están solos, que nin siquiera... Pero tanto por gravades no móvil como para que che cadre de que pase, que pasou ese meteorito? 3 segundos. Sí. E haxe 20.000 vídeos. Pois hai unha chea de vídeos que se fixeron virales porque, ai, que imagen máis bonita le quedou a esta chavala e a este chaval. Hai que gravarse menos e vivir máis. E morrer máis. Mentre vos gravades non vos masturbades. A que estades? Entonces... Calimocho e pipas. E como gravas vídeos? Se estás con calimocho e pipas. Que me fixo, o sea, hai moitas imaxes de xente que, wow, que vídeo máis bonito me cadrou facer, tal, non sei que. Pero hai un vídeo de Galicia. Oh! Que a mí me gustou, porque a min tocoume no peito. A min atravesoume a alma. Vídeo... Espera, podemos dicir que houve miles de vídeos... Ai, claro, só se veu en Galicia e Portugal. No, pero creo que houve máis sitios onde se grababa. Bueno, podes que todo o mundo podía ver este vídeo e o mellor vídeo é dos gallegos. Outra vez mollando a orella ao planeta. Sí. Como cando descubrimos a orella picante. Tal cual. Porque xa que falamos de orellas. Sí. Vamos aí. Pois de todos os vídeos que houve no mundo, resulta que tuvo que vir un vídeo galego para ser el número 1 en referencia a esta noticia. Que é este vídeo de uns chavales que estaban no medio do monte facendo unhas hamburguesas. Hai que ver, a ver, así dito. E de repente estaban grabando as hamburguesas como se fritían no seu camping gas. Vale. Mira, eu que algo se andedes grabando agora, no. Ahora que grabes como se fagan as hamburguesas, aí entiendo que se saca móvil. Sí, porque claro. Porque aparte das almas baldeiras porque estánse facendo. Claro. Solo hai calimocho. Entón, hai uns chavales que non sei de onde son, se alguén os conoce, por favor, que nos avise, que están no medio do monte, entendo que estarían en un rally ou algo así, pero ás 12 da noite, bueno. Sí, o típico rally nocturno. Que están ali no medio do monte, co seu camping gas facendo unhas hamburguesas e de repente pasa o rollo este, o bólido de luz, grábano e que fan? Seguir fritindo as hamburguesas. Lo que son gallegos. É que a ver, podes ser máis gallego, de verdad. Sabes que é como, primeiro comemos e despois que nos leven os extraterrestres. Sabes, pero primeiro comemos e quedamos comidos e se nos veñen a asesinar ou a secuestrar ou a abducir os extraterrestres, xa temos o traballo feito. Sabes, é moi gallego eso. Sabes a que me recorda isto? Cando houbera o volcán aquel da Palma, un tipo dixo, dá tiempo a comer, dá tiempo a comer. En Galicia non houve duda. Se eso pasa en Galicia, o tipo di, dá tiempo a comer, giraríase todos e dían, xa. A ver la que vamos a estar sin comer. E me ven o volcán e me estar sin comer porque ven o volcán. Bueno, estamos locos, me cago en Dios. Me reu meu pai e seguín comendo. Tal cual. Isto recórdame tamén a que teño un compañero de traballo que me dixo, ai, eu estaba no sofá o domingo á noite, ca ventana aberta, estaba vendo unha película, e ven pasar ese fogonazo de luz, e dixen eu, aí veñen os rusos. Aí veñen os rusos. E dixo eu, pero, fixome gracia, e dixo, e que fixestes? Joder, porque ti pensas que me cago en Dios, que veñen os rusos ás 12 da noite un domingo, e dime el, acabei de ver a película. Porque claro, eso tamén é moi gallego. Que é como, levo 8 temporadas desta serie, levo 2 horas vendo esta película, quédame media hora. Ti te crees que vou parar de vela ahora? Que fago? Perdo ese tempo que xa pasou, non? Primeiro acabo de ver a película, e despois que veñan os rusos, que se acaba o mundo, que veña o apocalipsis, que veña o que queiras.
Pero primeiro acabo que estou facendo. É que vamos a ver, non sei, eso é moi gallego porque é o seguinte, vamos a ver, se veñen os rusos, que fago eu? Eu non lle podo facer nada. Se veñen, veñen. Entón, para que me vou estresar por algo que eu non lle podo facer nada? Acabo de ver a película e depois comerei un bocadinho de chorizo e para adelante. E a ver se me dá tempo a aprender ruso aquí. Pois sí, gustoume moito. Ti vistes o bólido de luz? Non, eu entereime que houbera un bólido de luz o martes. É as cousas que pasan de noite non existen. A menos que haxe luces pola noite, xa me comprenderás. Non vexo outra cousa. Pero que buenos os rapaces facendo aí unhas hamburguesas no monte. Sí, sí. Co seu camping gas. Increíble, Sí, parece un planazo, verdad? Sí. Sí, la verdad. Aparte facía unha noite espectacular. Ahora, que estaba facendo? Para que vos entre fame? Que dixeron que estaban a fumar porros no monte. No. Porque se foran porros sería dulce. Comiendo unhas napolitanas, os triángulos. A mellor houbo... Non dixas. Que fas? Que? Que non sei que significa eso. Nada. Bueno, que dixan eles, si queren, se aparecen. Por favor, se aparecen os hamburguesas, hamburguesa team. Que nos digan que estaban facendo. Os hamburguesas brothers. Claro. Entonces, seguimos con noticias, vale? Que pasaron esta semana. Estuvo o rei en Sanxenxo. Ostris! De feito, ti estás traballando en Sanxenxo. Sí. Pasaches de traballar a Ourense ou estás en Sanxenxo? Sí. Dios, son carros Galicia e todo. Pero si juro que a empresa de Ourense. Agora Ourense é mi provincia. Sí, bueno, pero estás facendo varios programas. Sí. E este que estás facendo agora estás en Sanxenxo. E estuvo o 16 e o 17. Coincidiste con el? No, curiosamente non se puido coincidir con el. Por que? Non me gusta que haxe movimiento eses días. E sobre todo cámaras de televisión. Claro, E polo que sea non ides comer ao mesmo restaurante tampouco. Ai, non sabemos. Ai, non sabemos. O mellor o mérito é moi humilde. Foi a unha mariscada, que é o que che vou contar. Estuvo en Sanxenxo e foi a comer unha mariscada. E que fixo? Sobroulle... Cuidado, sorpresa! Non. O rei emérito estuvo en Sanxenxo. Foi comer unha mariscada, sobroulle comida e pideu tuppers para levar. Pa casa? Vou dicir unha cosa. Jallejos. Agora nos bares a veces, se non comes todo, danche un tupper para levar para casa. Eso ten un nombre. Chámase fracaso. Non quero que ningún jallego leve tupper para casa. Me cago en Dios. O tupper para casa que temos nós chámase vomitar. Lévalo dentro e vomítalo na casa. Non quero que ser uns eméritos del comer e que nos dean un tupper para levar para casa. En Galicia se pide e se come. Entendido? Non quero ver a un gallego que me leva un tupper para casa. Entonces, por favor. A ver. Por favor. Eso é como chuspir na tumba de Eduardo Pondal. Por favor, comerme todo. Escoítame. Claro, tío, que non estás en contra de pedir tupper, sino de que non se coma todo, de que sobre comida. Non pode sobrar comida. Vale. Que pida tupper quen queira que veña de Madrid, ou de Asturias, ou de Braga. Me importa o que fagan os da fora. Agora os meus comen todo. Vale. Moi ben. Pero a ver, quero che dicir, é unha maniobra, eso de ir comer a un sitio que sobre comida. Que? É unha maniobra. Coño, ele é do ejército, é unha maniobra. É unha maniobra. General camarero, tráigame un tupper. Unha maniobra. Pois esta é unha maniobra que de que a ti sobreche comida, pides un tupper para levar, é unha maniobra moi de xente que vai para a residencia, os estudiantes, os vellos jubilados. Ah, E ele xa está jubilado, pero está ali entonces... na residencia Na agravia. residencia, E ali claro. ao mellor non hai centolas, claro. Claro. É seguro que perdeu a tapa e aínda podía aproveitar o tupper para facer un guisiño. Ali en No Arabia. tupper. Coño, fai un guiso e pojardo para congelar. Ela pode dar os tuppers. Estás aquí na garda da O América. rei é como de carne e hueso, como a ti máis eu tengo un guiso aí no congelador, jardado por si acaso, coño. E logo, pois un día chega tarde de traballar, saca iso do congelador e venga. É verdade. É como a ti, mas como a min. Sabes por que non comeu a mariscada toda? Porque ora Para facer croquetas. Que? Para facer croquetas ao día seguinte. Tens que escoitarme cando che falo. Sabes por que non dou comer esta mariscada toda? Nos seus años vos, o rei comía todo.
Comía hasta Bárbara Rey, si lle puñan diante. Polos pés. Non iba por... Bueno, a mí sí, hai moito fetichismo. Pasa que agora está ali en Arabia e achicouse o estómago. Porque nada máis que come porquería. Porque que comen os árabes? Que nada máis cae area. Comerán hummus, que é area con auga. Eu proveino e eso sabe a area con auga. Así un... Ainda por riba con verdura cruda, que é como se come. No. Ela ti con que untas. Con chorizo. Moi ben. Pois eso, ai chicos, eu estaba con a comida un marisco. E dixo eu, se eres rei, pican chu marisco. Quer dicir, estonen, como se chama? Espinican chu marisco. O sea, que entendo que hai un espinicador real que vai do lado do rei á mariscada e di, a mí dame tallada solo. Ainda que non quero, porque é parte da gracia tamén. No, a gracia é comer. É espinicar é traballo. Pero, por exemplo, se pides... como se chaman estes que son moi pequeniños? Camaróns. Os camaróns, ese que gracia ten que che espiniquen. O bonito é chupalo todo. O camarón hai que chupalo todo. Dicía sempre que era un camarón de la isla. A ver, o camarón... Pero eu, camarón... É unha pipa. E o espinicador é... Ti espinícamo. Claro. Bueno, pode Cando eu collo unha nécora. Non? E entonces as patas de atrás, por exemplo, as que son planiñas, son moi graciosas as patas de atrás, son as de nadar. Esas, chúchalas, porque non hai que... Pero a pinza, por exemplo, espinicador, A mí sí. tas, e pois tampouco xa vai a meter na boca. Pero que me pouse no plato. Non é un cura, tampouco claro, dando pero que me vai a pousando no plato. Eu como unha mariscada, vou andar eu a pelar cigalas e son de quín. Non sei, se alguén... Vamos a seguir preguntando a xente. Se alguén traballa de camarero en Sanxenxo e lle puxo unha mariscada algunha vez ao rei, que nos diga se leva espinicador. Ten que levar, ten que velo. Eu, personalmente, como toque dinero, bueno, un espinicador de nécoras. Es lo primero. Me cago en Dios, dixas que gozada. Si non ten sentido. Tráncala, hombre. É verdade, xa sei. O pero a mellor foi pa... A mellor o que fixo o rei foi que levou as cunchas pa as galiñas. Pa as pitas, como o Beckham. Claro. A mellor mandouñas pa Beckham, hombre. Beckham, ti tira as galiñas. Si nos enteramos de cuidado. A cáscara dos ovos que é moito máis dura despois. Sí, señor. Pero que, bueno, é que esta xente, ao final, é o que che dicía, como ti, como a min, é de carne e hueso. O rei leva tapers para a casa. Eu que sei, a Mancio Ortega, seguro que leva os pantalóns aos vira a costureira. E Lucas Pérez... Home, me cago en diola. Coserá o xel, hostia. Non saberá subir o dobladillo a un pantalón a Mancio Ortega. Tal cual. E depois Lucas Pérez é tamén como a tía como a min. Seguro que é desta xente que di eu estaba sen mellor fora do campo que dentro. Non sabes? Nunca escoitaches eso? Non. Cando a xente vai a un partido de fútbol e está bebendo cervezas fora, que despois di, estaba pasando mellor fora que dentro. Lucas Pérez igual, pasa o mellor fora do campo que dentro. Carallo. É polo mesmo motivo. Pois eso, personas humanas. Sí. Deso que comentaches fai moita gracia que a xente que di que está pasando mellor fora que dentro. Digo porque é que agora dentro non se pode beber alcohol. Sí. A mellor o fútbol. Vale, vouche contar unha cousa que me pasou tamén esta semana. Dios, tu veches unha semana de non parar, Non che quixen contar antes porque... Como se nota que non vai traballar. É unha cousa moi íntima, non che quixen contar. Outra vez? Sí. Tens que mirar, hai unhas gomiñas que poñen os hombres no pelo. Pois deso vai. Deso vai. Non creo. Deso vai. Para contar aquí abiertamente... Deso vai. A ver, espera, déxame falar. Eu xa contei xa bastante tempo, contei que a min en YouTube me salen uns anuncios un pouco extraños, vale? A min, por exemplo, unha vez saleume de únete a las juventudes del cristianismo. Salíame moito ese anuncio en YouTube. E agora, sáleme outro. Sáleme un anuncio en YouTube de pastillas para abortar. Por lo que sea, as cookies dixeron a YouTube, pois vamos a anunciar isto a esta persona. Entón, vouche comentar, porque me fixo unha captura ao anuncio, porque me fixo gracia, que a pastilla chamase Ella Guan. Ela porque ela ten que ir sola. Nada de levar. Entón, como dicir, cando vas no autobús, que eres? Nada de levar pasajeros. Non salía a palabra pasajero. Porque así como este amor, pasajero. E fai moita gracia que di,
para mujeres en edad fértil. Hostia. É como, non será para miña abuela, No. espero, non? Eu vou facer unha pastilla para mulleres en que non estén en edad fértil. Vou chamarla Casitos. Pois é o mismo, porque senón vale para o mismo. E bueno, eso, que me fixo gracia que me sale este anuncio. Faime gracia que primeiro che salido das Juventudes Cristianas Sí. e despois de pastillas para abortar. Sí. Todo é para rezar, non? E se non che funcionan os rezos, pois tómate a pastilla. Porque despois desto, vou a unha página de noticias e a primeira noticia que me sale é: oferta de prácticas para convertirse en monxa. Xa temos 500 solicitudes. Caramba! Non sabía que había un infojobs de la religión. Pero é de prácticas, é de... O sea... Ai, que joder, non pagan! Son como Jordi Cruz. Como se chama? O Papa Francisco é o Jordi Cruz de non sei, de la Das Cruz. prácticas. De la Cruz. Pois sí, ese é o meu... Bueno, as miñas cookies de internet son moi variaditas. Atacan por todos lados, non saben por onde vou salir. Din, esta está loca, tanto pode ir a abortar como a meterse a monja. O importante e o que teñen claro é que hijos no. Eso, as cookies son tontas, pero algo van sabendo. Tal cual. E bueno, se non ten nada máis que contar por min, deixámoslo aquí. Ah, xa está. Sí. Te gustamos de non ter nada preparado. Verdad, que tal? Non pasei ningún traballo. Que se siente? Bueno, gana de ir tomar unha cerveza por aí. Sí, imos. Vai ti pa onde queiras. Eu che dixo outro día, descartes. E se ti vas pa ali, eu vou pa ali, eso. É unha pena porque hoxe pagaba eu. Vale, veña, invítame ao que Non, queiras. non te invito a nada. Invítame a algo. Sabes a que te invito a marchar? Non. Bueno, pois eso, acabamos de discutir e despedimos o programa. Vémonos a semana que ven. Vémonos no próximo. É algo que aprendín agora no traballo. Non, vémonos non hai no que dicir próximo. para a próxima Porque semana. sabe Dios cando é. Ou quítante. É verdad. Entonces, vémonos. Sí, vémonos cando sea. Seguidnos nas nosas redes. Estamos cerca dos 50.000 seguidores en Aí, cando Instagram. teñamos 50.000. A mí pasa, bueno, non sei, a mí pronto temos 50.000, temos que facer algo. Vémonos, chausillis. Chao, xillis. Joder, mal chocas, últimamente. Oh!